O Parque Infantil da Rúa Médico Vallina, prometido no 2012 por Luís Bará, volveu unha vez máis ao debate plenario. O PP presentou unha iniciativa centrada na construción deste parque. Os vecinos de Médico Vallina están fartos, señor Lores, están fartos das súas mentiras. Nós volvemos a traer como consecuencia da petición da veciñanza a moción ao pleno, non queremos máis enganos, queremos que se cumplan os termos nos que foi firmado, asinado o acta de cesión dos terreos de Adif, e nos seus termos di que a zona destinada se habilitará como parque ou xardín, e nos termos uso recreativo e de tránsito ponil, como o de circulación e bicicletas. Está acordado tamén zona de xogos, como panchas de baloncesto, fubito, está acordado, queremos un proxecto completo, non queremos un mini parque. Unha iniciativa apoiada por Ciudadanos. Yo solo espero que los niños y niñas que hoy quieren jugar en el parque de la calle Médico Vallina no le pase como a aquellos niños y niñas que querían un espacio para practicar el skate y que hoy alguno ya va a ser abuelo. E tamén por Marea e polo Partido Socialista. Conclusión, parálisis, incapacidade, ineficacia. Poña vostede, señor alcalde, o adxetivo que queira. Ou poñaos todos. Nós preferimos falar de preocupación. Preocupación pola marcha dun goberno que non ten máis folla de ruta que facer rodas de prensa. Preocupación por 3 anos sen prácticamente ningunha xestión salientable. Por uns orzamentos dos que queda sen executar máis do 50% das inversións. E tamén preocupación pola escalada de incendios veciñais que vostedes están a provocar últimamente. Dende o goberno local deixaron claro que están facendo todo o posible para levar a bo porto este parque na Rúa Médico Vallina. Un compromiso do que dixo Alberto Ubiña farán realidade o antes posible. E pensamos que cando as cousas as facemos entre todas e todos, van cara adiante. E nós, cando nos comprometemos a facer algo, faise. Tardará máis ou tardará menos, pero faise. E isto vai ser exactamente o mesmo caso deste parque. Temos os pregos preparados para quen os queira consultar nos servizos técnicos, estáse lle dando tramitación e nada, seguimos cara adiante. Moitas grazas. Unha iniciativa que, pese ao debate plenario, aprobouse por unanimidade cos votos a favor de todos os concelleiros da corporación.